agradecervos que esteades aquí e, bueno, tamén ao Consello da Cultura Galega, Roberto Pascual, por contar con nós para facer esta xornada, a Paula e a Alberto, que me alegro que este en representación do Concello de Allariz, non como a Diputación de Ourense. A verdade é que me dá bastante pena que non este aquí hoxe, porque, bueno, creo que é un tema moi importante do que está acontecendo no seu rural e, bueno, espero que en outras ocasións pois teñan unha axenda como para atender a estes temas que me parecen de relevancia. E, sin máis, paso a palabra a Paula. Moitas gracias, Nuria. Bo día a todas e a todos. En representación do Consello, en primeiro lugar, teño que excusar a ausencia da presidenta, que hoxe por cuestións de axenda non pode estar, pero sí que me gustaría comezar dando as grazas a Casa Vella por acollernos e acollernos dun xeito tan agarimoso, e, por suposto, tamén ao Concello de Allariz por estar presente e colaborar neste proxecto que creemos que, ademais, é importante, relevante e totalmente pertinente. Este segundo encontro de recollida forma parte dunha serie de encontros de reflexión, estudo e análise que a Comisión de Xestión e Políticas Culturais do Consello da Cultura Galega arrincou fai un pouquiño máis dun mes, cun primeiro encontro en Boiro, cunha serie de encontros recollida por todo o territorio galego para analizar a situación do acceso á cultura no territorio galego, ademais co gallo de ter un novo marco legislativo e conceptual como o que nos aporta o Plan de Dereitos Culturais a nivel estatal, e a Lei de Accesibilidade á Cultura de carácter autonómico, que están vendo a luz en tempos moi recentes. A mellor forma para esta comisión de entender e de analizar este acceso á cultura pois será achegándose ao territorio, coñecendo de primeira man proxectos que son pioneiros e son referentes no ámbito da accesibilidade, traballando as diferentes dimensións que ten a accesibilidade. Neste caso, este proxecto se enmarca nunha das dúas liñas de traballo que esta comisión leva desenvolvendo nos últimos anos, unha en torno ás políticas culturais públicas especialmente, pero tamén privadas no ámbito galego, e esta segunda de dereitos culturais, que agora neste momento, ademais, este novo paradigma dentro da xestión cultural nos está amosando que é o centro. Neste caso, quero agradecer dunha forma moi especial a Roberto Pascual, o compañeiro da comisión que está coordinando este segundo encontro recollida, así como o traballo de toda a comisión, dun xeito tamén especial as tres moderadoras, mediadoras, palabreiras que hoxe nos van a acompañar ao longo desta xornada, Encarna Lagos, Abela Mendoza e a propia Nuria Sotelo, e tamén os proxectos que hoxe nos acompañan. Ademais desta, a Casa Vella, que hoxe nos acolle, o Festival Agroqueer, Convivio da Cultura Galega, Outono Fotográfico, a MIT de Ribadavia máis o Festival Artificial, a Palleira de Sarria e o Festival dos Eidos, que nos van a dar o pulso deste territorio en canto a accesibilidade e precisamente o territorio. E aproveito, antes de dar paso ao Concelleiro de Cultura, para anunciar a seguinte data, a seguinte cita deste proxecto, que vai a ser en Arcade o próximo 21 de maio, coordinado pola compañeira Marian Fernández, e que vai a versar sobre o acceso á cultura e a comunicación. Xa está publicada toda a información na página web, xa vos podedes informar, apuntar, inscribir, e agradecervos a todas e a todos hoxe aquí que nos acompañedes e que formades parte activa deste proxecto. Moitísimas gracias. Bueno, por a miña parte, en primeiro lugar, darvos a benvida a todas e a todos ao Concello de Allariz, a este espacio tan singular, o corazón da súa reserva da biosfera, e disculpar hoxe a asistencia da alcaldesa, Cristina Cid, por unha indisposición de última hora. Me gustaría estar aquí, pero, bueno, esa situación yo impide. Agradecer a invitación ao Consello da Cultura Galega e agradecer a Nuria a súa recepción hoxe aquí na Casa Vella,
para tratar e participar nesta xornada que considero que é fundamental para o noso benestar e tamén para o noso desenvolvemento, como é o acceso á cultura no territorio, sobre todo no territorio rural. Sobre todo porque a cultura é a alma dunha sociedade, non? E a nosa identidade, as nosas raíces fan que coa cultura nos unen e nos fan únicos. A través dela aprendemos, a través da cultura, e nos expresamos e ao fin do tempo construímos un mundo moito mellor tanto no rural como na cidade. O territorio é un escenario no que nos vivimos e, polo tanto, a cultura tense que desenvolver tamén nese territorio. Estamos falando dun territorio rural onde ás veces o acceso á cultura é moito máis complicado, non? Pero tamén é ben certo que moitas das iniciativas que se desenvolven no rural a nivel cultural teñen unha forza moito máis importante, non? E consiguen desenvolverse dun xeito moito máis arraigado ao territorio. É por iso que esta xornada é moi importante para descubrir o que temos a día de hoxe e para ver o que podemos chegar a ter a nivel cultural dentro do mundo rural. Fundamental que as administracións se impliquen e as comunidades neste mundo rural para que promover a igualdade, a cultura e a apoiar a creación cultural e así, polo tanto, protexer o noso patrimonio. A cultura, polo tanto, e o territorio deben ir de man e, polo tanto, correspóndenos a todos preservalo e facer que cada vez teña unha maior importancia dentro deste territorio rural. Espero que ao largo desta xornada se den resposta a moitas preguntas, como se ben se dice no programa, e que, polo tanto, podamos chegar a convencer as institucións de que é moi necesario apoiar a cultura neste mundo. Moitas gracias a todos e que teñades boa xornada.